Esta mañá saían á venda no Concello os tickets para asistir ao xantar de maiores que terá lugar na Fieiteira o vindeiro domingo 23 de marzo. O prezo da entrada fixouse nos 25 euros, prevéndose unha participación de máis de 900 persoas. 900 entradas, cerca de 900 entradas a la venta, va a haber suficiente. Vamos a priorizar, como el año pasado, siempre, a lo mejor pues alguno se nos puede colar haciendo alguna travesura, pero en principio intentaremos ser lo más estrictos posibles y se venderá exclusivamente, que creo que es suficiente. Ribeira tiene volumen de población suficiente para no tener que cada uno, hay encontros de mayores en todos los concellos, cada uno que vaya a su concello, y los de Ribeira en Ribeira. O menú para ese día estará composto por cigalas, camarón e unha laconada. Como novidade este ano tamén se incluirán os percebes, co fin de promocionar un dos produtos estrela do municipio. Para min é un honor presentar esta festa do maior co percebe, porque para nós en Aguiño o percebe é o rei. Por todas as festas que estamos facendo ahora da gastronomía sempre queremos presentar o mellor produto de cada parroquia que temos, a festa da navalla, a festa do percebe e a festa do pulpo. En este caso é unha media festa pequena do percebe. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita, que serve de homenaxe a todos os maiores de Ribeira. A min gustaríame tamén, como alcalde, darlle as grazas a todas as persoas maiores do noso Concello, que independentemente de que vayan ou non, a súa contribución ao longo da historia para que Ribeira hoxe sexa o Concello que temos, non? Son esas persoas maiores a memoria viva do noso municipio e, por tanto, esta festa gastronómica convértese nun agradecemento especial a todas esas persoas que ao longo dos seus anos de vida pois estiveron facendo traballos para que Ribeira sexa un bo concello onde poder vivir e traballar. Ese día a xornada arrancará coa misa solemne ás 12 na igrexa de Santa Uxía, para posteriormente continuar a festa na Fieiteira, co xantar e o baile. Para desplazarse ata a comida, o Concello ten programado habilitar un servizo de transporte con saída dende a estación de autobuses.